Lembraremos que hai 30 anos que o Camiño de Santiago foi nomeado como o primeiro itinerario cultural europeo e instaremos a Xunta a conmemorar ese 30 aniversario cun programa de actividades eh, concretos para eh, celebrar esta data. Cremos que o Camiño de Santiago eh, non é só un atractivo turístico, cremos que o Camiño de Santiago é un símbolo da nosa visión de Europa cunha raíz no humanismo cristián pero tolerante e integradora. O camiño foi o transmisor de distintas culturas e de manifestacións artísticas por toda Europa e esa riqueza chegou especialmente ao seu fin, que foi Galicia, e por iso propoñemos lembrar ese recoñecemento como itinerario cultural europeo do que se cumplen tres décadas. Membros do noso grupo parlamentario mantiveron xuntanzas ao longo das últimas eh, semanas coa comunidade musulmana e a comunidade sudea de Galicia e nos expresaron as súas grandes dificultades, as dificultades que atopan para algo tan básico como poder enterrar aos seus mortos segundo as súas costumes e segundo as súas eh, tradicións. O Partido Popular de Galicia, ao contrario que outros grupos que fan bandeira do anticlericalismo, respeta profundamente o feito relixioso, non só como unha manifestación cultural que o é, sino tamén como a expresión dunha liberdade fundamental que é a liberdade de culto, unha liberdade que consagra, por certo, a Constitución Española. O Partido Popular de Galicia nin reseita entrar nunha iglesia, nin nunha mezquita, nin nunha sinagoga, nos estamos sempre onde estea a xente e imos respetar sempre profundamente as crenzas religiosas do povo galego, tanto a maioritaria como as minoritarias. Deso de fala esta iniciativa que presentamos a este pleno. 27 iniciativas, 22 a iniciativa da ao, eh, aos grupos da oposición, 5 a proposta eh, do grupo que entramos na xunta de portavoces, e, por lo tanto, eu non podo valorar un texto que non tiven ocasión todavía de ler. Bueno, moi días a todos, moitísimas gracias pola vosa presencia. Vimos de celebrar a xunta de portavoces institucionais no Vindeiro Pleno, occidental sobre a refugiados. Non sei se vai